Os traballadores do Parque de Bombeiros de Boiro tiveron un comezo de verán moi tranquilo que se prevé que continue ata ben entrando o mes de setembro. Francisco Manuel San Pedro, o sarxento do parque, asegura que con respeto a outros anos este tratase dun verán moi especial pois case non hai incidencias de incendios forestais. Nos no en principio aquí no, no Parque de Boiro con respeto a outros anos a verdade é que por agora tocamos madeira e non estamos tendo moitos, moitos incendios forestais. Quizando fai dúas semanillas, hai un fin de semana que estuvo, tuvemos tres ou catro pequenos incendios incendios, pero polo de agora no na zona que nos cubrimos, pois pues non temos eh, afortunadamente moitas moitas incidencias. Os pequenos accidentes de tráfico e os incendios nas casas son os principais culpables das súas saídas. Estamos atendendo pequenos accidentes de tráfico que están producindo e tamén algúns incendios en, en casas, en vivendas, pero tamén moi pouquiña de moi pouquiña importancia. O servizo militar non entrou polo de agora na comarca. A pesar diso, o sarxento aproveitou a ocasión para facer un chamamento á cidadanía co fin de que manteñan as súas fincas limpas para evitar incendios. Nos, evidentemente, é unha recomendación que se falla a toda a, toda a xente cando vamos a incendios e que teñan as, as fincas limpas para evitar que o, o lumen se poda achegar a, a súas vivendas ou provocar que, que se estenda hacia, hacia outras zonas. Dende medio rural tamén informan da prohibición de facer queimas nesta tempada.